administrativa actual e o norte de Portugal. E non tanto a provincia romana de Lusitania, que a capital emérita Augusta estaba ali. Entón, este nome foi inventado por un grande escritor brasileiro, muito premiado. Un texto dele breve, unha especie de prólogo do libro, onde precisamente fala de que Galeguía, pois el prefire o nome de Galeguía como brasileiro que o de Lusofonía, porque non gosta dese pasado colonial, dese pasado do Imperio Portugués, e prefire o termo Galeguía porque ten que ver coas orixes da lingua que está, pois, eso, na antiga Galiza.